Si, eu penso que o tempo é un dos recursos que a xente menos valora, non? O tempo parece que está aí, o tempo parece que non se esgota, que nunca vai desaparecer, e o tempo é un recurso que non volve, isto é o primeiro que temos que ter en conta, non? É un dos porcos, os cartos a veces reaparecen, ou volven en algún momento determinado, non? Pero o tempo non volve, non? O tempo que desaproveitemos xa non vai a volver nunca máis. Eu creo que a organización do tempo é algo importantísimo nas organizacións. Esa necesidade e esa capacidade de planificar sin límites témola que imprimir dentro de todas e cada unha das nosas entidades corporativas. Tamén é moi importante o ter en conta que a procrastinación, ou eso de levar as cousas hasta o infinito, non nos leva a ninguna parte. Non deixes para mañán, decían, o que podamos facer hoxe. Pois hai que aplicar eso de maneira moi interesante, porque a veces o postergar as cousas nos leva a non facelas nunca e nos leva a ter moitísimas perdas de tempo. Controlar o tempo é importantísimo. E é importantísimo sabendo que a veces as cousas non salen tal como as planificamos. É o que nos chamamos o control das incidencias. A veces hai que ter en conta que hai cousas que non salen como tiñamos pensado e temos que ter un plan B, non pasa nada. Eso sí, hai que ter unha xeta. Eu recordo que no primeiro posto de traballo que tiven, eu era moi xoven, era moi novo, dicía, a mí non me fai falta unha xenda. E o meu xefe dixo, unha xenda, porque de aquí as cousas desaparecen, o que se grava con tinta dificilmente. E creo que é importante ter unha boa xenda, é moi importante filtrar as mensaxes, é moi importante saber a quen atendes e a quen non, pero por unha cuestión de eficiencia, non é unha cuestión de educación, é unha cuestión de productividade. E isto é importante, saber diferenciar, como di moita xente, o importante do urxente. E facer preferencias entre a quen podes atender e a quen non e por qué. Hai que aprender a decir non. Esta é unha das grandes máximas que a veces costa moitísimo e, sin embargo, que non sabe decir non é moi difícil que xestione ben o tempo. Se decimos a todo mundo que sí, a todo mundo que sí por igual, é moi difícil controlar o tempo que temos nas mãos. Por iso é moi importante tamén que hagamos un rexistro do tempo, que sepamos en que invertimos o tempo e tamén en que malgastamos o tempo para tratar de reconducir esa situación. Saber cando fago cada cousa, porque a fago, como invirto esas cotas de tempo. Bueno, isto que a veces é un exercicio que é casi como aquelo de ter un diario, a veces nos axuda moitísimo a saber por onde se nos fuga o tempo. E é importantísimo priorizar, saber que non todo ten a mesma importancia e saber que hai cousas importantes e hai cousas urxentes. Se non nos ocupamos das cousas importantes, pouco a pouco todas esas cousas se van convertindo en urxencias. E se traballamos por urxencias, porque sempre traballaremos con presa, nunca lle dedicaremos o suficiente tempo a aquilo que lle temos que dedicar ese tempo preciso e estaremos, volvo a repetirme, con moitísimas fugas de tempo que non seremos capaces de controlar. Por tanto, xa digo, os conceptos de importancia e urxencia son moi, a redundancia, é moi importante distinguirlos, é moi importante poñelos en casiñas diferentes. Hai que ver que é urxente, pero que dentro da urxencia é irrelevante e a eso non hai que dedicarle tempo, porque a veces, todos temos esa chamada de quero para xa, quero para onte, e unha cousa que diste, para que? Se dentro de 3 minutos xa me van a cambiar a orde. É unha urxencia irrelevante, non lle dediquemos tempo. Entón, claves importantes, primeiro, organizarse, se non nos organizamos moi dificilmente controlaremos o tempo, isto é importante, a xenda, leválo por escrito, e parte 2, priorizar, saber que hai cousas máis importantes que outras as que lles temos que dedicar máis tempo.